Ola a todas e a todos. Neste vídeo imos ver o formato de párrafo de Word. O primeiro que temos que saber é cal é o icono que nos ensina as marcas de final de párrafo, que está na pestana inicio e é este icono de aquí. Cando presionamos no texto nos aparece os finais de párrafo. En este documento, por exemplo, aquí remata o primeiro párrafo, o segundo, o terceiro, o cuarto e o quinto. E aquí hai unha liña en branco. Se eu o que quero é separar eses párrafos con unha liña, me poño no final de párrafo e ensiro unha liña máis. Me poño no final de párrafo do segundo e así de cada un dos párrafos. Deste xeito, o que estou facendo é separando con unha liña todos os párrafos. Ben, para ir a todas as opcións que temos para darlle formato a un párrafo, temos aquí esta flechiña de aquí, ao lado da palabra párrafo. E este é o cuadro de diálogo. En primeiro lugar temos a alineación. Eu me meto dentro do primeiro párrafo e lle digo que a alineación pode ser unha destas 4, por exemplo, centrada. Lle dou a aceptar e entón me deixa o mesmo espacio por un lado que polo outro dos marxes. Se eu deixo este párrafo como está, está claro que está alineado pola esquerda, porque pola dereita nos rematan todos igual. Se eu quixera poñer un párrafo alineado á dereita, podería entrar no formato párrafo ou en estes 4 iconos que me fan exactamente o mesmo. En este caso, este é o icono que me alinea un párrafo pola dereita. Xa vemos que este párrafo agora está alineado pola dereita e desalineado pola esquerda. E para que un párrafo este alineado pola esquerda e alineado pola dereita, temos que premer no botón xustificar. Agora este párrafo está tanto alineado pola dereita como alineado pola esquerda. Ademais das alineacións, no formato párrafo temos as sangrías. As sangrías son un espacio que hai entre o marxe do documento e o propio párrafo. Por exemplo, se eu me meto no segundo párrafo, clico dentro e vou aquí e lle digo que ten unha sangría de 4 centímetros e lle dou a aceptar. Agora me queda unha distancia de 4 centímetros, podemos verlo aquí na regra, de 4 centímetros en relación ao marxe. As sangrías, aparte de metelas no cadro de diálogo, tamén as podemos meter en estes trianguliños que se ven na regla. Como comprobamos ao poñer o ratón, aquí pon sangría dereita. Se eu traigo a sangría dereita para aquí, este párrafo quedaría con un espacio ata o marxen do que eu lle puse. En este caso, 1, 2, 3, 4 centímetros con 25. Que tipos de sangrías podemos ter? Pois podemos ter a esquerda, a dereita, podemos sangrar un párrafo como por exemplo este, só a primeira liña, por exemplo 2 centímetros, o que fai é deixar un espacio co marxen nada máis que na primeira liña, e podemos ter unha sangría que se chama francesa, que se fai tirando desde este trianguliño de aquí, que o que fai é sangrar todo o párrafo excepto a primeira liña. Como podemos ver, aquí temos sangría esquerda, sangría dereita, e nas sangrías especiais é onde temos a sangría de primeira liña e a sangría francesa. Un párrafo pode ter á vez sangría esquerda, sangría dereita e despois unha das dúas especiais, ou ben primeira liña ou ben sangría francesa, pero a de primeira liña e a sangría francesa non poden estar no mesmo párrafo, ou unha ou outra. Por último, no formato párrafo temos o espaciado e o interliñado. O espaciado é a distancia que poñemos entre párrafos que se pode poñer co párrafo anterior ou co párrafo seguinte, o posterior.
E o interliñado é a distancia que poñemos dentro de un párrafo entre cada unha das líneas. Imos ver. Eu me sitúo en este párrafo, que como sabemos ten unha sangría esquerda de 4 e unha sangría dereita de 4,25, 4 e 4,25, e agora lle digo que con esta línea anterior a vou a separar 12 puntos e coa línea posterior a vou a separar 18 puntos. Lle dou a aceptar e entón fixadevos que coa línea anterior está separada e coa línea posterior tamén. E ademais lle vou a decir que o interlineado é dobre e me separa as liñas ao dobre do que tiña. Alineado, sangrías, espaciado e interliñado. Isto é o que se pode configurar co formato párrafo. Tamén, como xa vimos no diseño de páxina, poderíamos buscar unha alineación, unhas sangrías, un espaciado e un interliñado e darlle a predeterminar para que todos eses formatos apareceran sempre en un documento en blanco. Pois, nada máis. Moitas gracias pola vosa atención.